Mirei, xa estou xa outra vez contando de augas milagreiras. Non estou rebuscando, é que a auga na nosa Galicia se atribuye todo tipo de curacións, milagres. A auga é fertilizadora. Antes de que houbera que chegar o cristianismo a Galicia xa se facían cultos a auga e xa se atribuía seguramente non, se atribuía poderes a determinadas augas, non? Ademais, ainda me dicía unha seguidora, eu sei de augas porque tiña coñecementos das propiedades que pode ter determinadas augas para curar males ou para aliviar males. Hoxe estou en Cerdedo, Cotobade, e estou aquí, teño o santuario de Santa María de Augas Santas. Aquí hai unha leyenda fermosísima, é un sitio que hai esta fonte, hai outra máis abaixo, bueno, é a continuación desta, que tamén está aí está o templo. Aquí hai unha leyenda fermosísima que contan que unha muller cega, hai dúas versións, unha que iba a misa a Caroi, que era a igrexa máis perto que quedaba de onde ela vivía, aí un poquinho máis para diante xa está o concello da Lama, o concello de Pazos, ou Pazos ou Fornelos, estamos aquí ao pé do suído. Bueno, esta muller que pasa por aquí, era cega, para nesta fonte a refrescarse, a lavarse a cara, como facen moitas veces, e dicen que acto seguido de lavar a cara, esta muller recupera a visión e se queda asombrosa porque dende aquí hai unha visión do valle este cara a Ponte Caldelas impresionante, e esta muller se queda asombrada. Dicía que hai dúas versións, que se iba a misa a Caroi ou se iba camiño de Santiago de Compostela a visitar o apóstolo. Xe por aquí mismo tamén ao pé da igrexa pasa a Vía Mariana, unha das vías de peregrinación cara a Santiago de Compostela, e que termina na Virxen da Barca, en Muxía. Este é unha parada obrigatoria porque esta vía pasa por santuarios dedicados á Virxe dende a cidade de Braga ata Muxía. Bueno, esta muller se lava aquí, o milagre corre como a pólvora. Hai unha versión que se aparece a Virxen, se aparece unha figura da Virxen aquí nas proximidades e se fai unha pequena ermita aquí ao pé da fonte, e ato seguir a devoción, o milagre corre como a pólvora, e coas aportacións que fai a xente se fai este santuario impresionante, santuario que incluso describe Fray Martín Sarmiento de o grandioso que é, e estamos falando que estamos nos últimos anos do remate do templo. O templo debe de ser do ano 1800 e algo, é recente, pero anterior parece ser que había unha pequena ermita aquí que desapareceu totalmente. Eso era a lenda da cega ou da ceguiña, como chaman aquí, de Augas Santas, Cerdedo, Cotobade. Se vos gusta, se vos interesa, se queredes que o contenido teña máis de lendas, eu vou meter de todo, a mí me gusta todo, pero se queredes que se recollan este tipo de lendas, tradicións e eso, deixade en comentarios, decídeme se no sitio onde vivides hai algo similar, parecido, e nos vamos alá e difundimos nas redes sociales, nos medios de comunicación que estén ao noso alcance, difundimos estas tradicións. Eu vou beber un trago de agua. Vale, gracias, darlle me gusta.